Ola a todos e todas, son Antonio Monteagudo, coordinador do ámbito xeral do programa IGAPE Responde. Como xa saberán, este programa de apoio estrutúrase en 5 ámbitos que son nos que as PEMES e autónomos e autónomas poden formular as súas consultas. Neste caso, imos centrar no ámbito xeral. Dende o ámbito xeral trataremos de axudalo ou axudala a analizar como a COVID-19 impactou no seu negocio, establecer cal é a súa situación actual e avaliar algunhas alternativas de accións de cara ao futuro máis próximo. Para iso, utilizaremos unha ferramenta denominada Canvas, ou Model Canvas, que nos permitirá analizar o seu modelo de negocio. O modelo Canvas é un lenzo con 9 divisións que, agrupadas de diferentes formas, simplifican as 4 grandes áreas de todo o negocio: os clientes, a oferta, a infraestructura e a viabilidade económica. Deste xeito, a proposta de valor, por exemplo, que sería un dos primeiros puntos, para definir a proposta de valor é crítico saber que problema axudamos a solucionar aos nosos clientes. Débese engadir valor ao noso produto ou servicio, é dicir, non facer o mesmo que os nosos competidores. Segmentos de clientes, para determinar o teu nicho de mercado, pregúntate a quen creo valor. Para analizar este bloque existen lenzos de traballo específicos, como os coñecidos mapas de empatía. A relación cos clientes, reflexionabas sobre cal vai ser a túa relación cos clientes, onde empeza e onde acaba esta relación. Tamén a túa estrategia en redes sociais, en marketing, en liña, serán claves na túa relación cos mesmos. Canles, identifica cal vai ser o medio polo que vas facer chegar a túa proposta de valor ao teu segmento de clientes obxectivo. Recursos clave, que necesitas para levar a cabo a actividade da túa empresa? Os recursos poden ser físicos, poden ser económicos, humanos ou intelectuais. Actividades chave. Cales son as actividades nucleares para a túa empresa? É importante ter claro este bloque, porque é ao que se dedicará a túa empresa. O resto, o que achega menos valor, poderás subcontratalo. Asociacións chave ou socios chave. Enumera os axentes cos que necesitas traballar para facer posible o funcionamento do teu modelo de negocio. Alianzas estratégicas, proveedores. Estrutura de custos. Despois de analizar as actividades chave, os recursos chave e as asociacións chave, reflexiona sobre os custos que ten a túa empresa. Persoal, inmobilizado, deseño, produción, publicidade. Vale? Fontes de ingresos. Tes que ter claro como vas a gañar diñeiro. Ao principio, pon todas as opcións que se che ocorran e posteriormente testa como e canto está disposto a pagar o teu cliente obxectivo. Hai moitas alternativas: venda directa, suscripción, aluguer. E hasta aquí esta introdución á ferramenta que utilizaremos no ámbito xeral para apoiarte no teu negocio. Anímovos a todos e todas a utilizar o programa IGAPE Responde para formular todas aquelas consultas que poidan ser interesantes para o desenvolvemento do vosso negocio. E recordade que, aínda que hoxe falamos do ámbito xeral, tamén nos ámbitos financeiro, de negocio, de operacións ou de persoas, o programa IGAPE Responde está ao teu servicio. Moitas gracias.